No Salesmando branco, pero Rías Baixas apostou este ano por facerlle unha chiscadela aos seus tintos dende o Carril. A denominación de orixe trouxo ata esta vila toda a esencia da festa do tinto de Rías Baixas. Vaise celebrar no Concello das Neves entre o 4 e o 12 de xullo. Hoxe acercámonos aquí ao Océano Atlántico porque estes viños atlánticos, tintos atlánticos, entendemos que teñen un porvenir excelente, con unha graduación mínima que pois fai posible neste mercado que estamos que sexan uns tintos moi apetecibles e moi valorados. Felicitar a todos os bodegueros e cosecheiros pois que están facendo un traballo excepcional con estes caldos que ao meu entender pois teñen moito futuro e así o pondremos de manifesto un ano máis na nosa festa do tinto Rías Baixas. A festa dos tintos de Rías Baixas acada a súa 20ª edición. A fin de semana grande será a 2 días 11 e 12, pero a programación arranca xa este sábado cunha andaina. O martes que ven organizarase unha mesa redonda alrededor do futuro dos tintos atlánticos e tamén unha cata destinada a profesionais do sector. Yo estaré haciendo unas jornadas el día 7 de julio antes de la fiesta y para mí es importantísimo poner en valor los vinos tintos de Rías Baixas. Creo que es una de las zonas con más presente y futuro de vino blanco y tinto a nivel mundial. Creo que hay zonas como Borgoña que defienden estos vinos tintos ligeros y creo que aquí tenemos esta capacidad de hacer vinos frescos con una graduación muy contenida que en otras zonas ahora es impensable. Entonces creo que tenemos un margen muy grande para estos vinos tintos que son fantásticos. O tinto representa na de Rías Baixas unha parte moi pequena da produción, alrededor do 0,5% da uva. Con todo, a festa supón un importante reclamo para a subzona do Condado do Tea, reivindicando a calidade e sabor dos nosos tintos. Porque non só produce viños brancos a de Rías Baixas, como todos sabemos, sino que tamén produce moi bons tintos, moi frescos e que maridan moi ben tamén cos produtos de mar. Temos unha grande riqueza de viños tintos, espadeiro, Sousón, Brancellao, Loureiro, Castañal, castes autóctonas. Na fin de semana grande a promoción vitivinícola complementase con distintas propostas lúdicas e musicais. O humorista Isi será o encargado de dar o pregón, mentres que Luar na Lubre pechará a programación cun concerto o domingo á noite.